Cando a nova biblioteca de Vilagarcía abra as súas portas no espazo que antes ocupaba o Liceo Casino, o espazo cultural de Rei da Viña quedará libre. Co obxectivo de buscar canto antes novos usos para este espazo, o Concello acaba de contratar un anteproxecto que redefine o edificio. Se acaba de aprobar na Xunta de Goberno local pois encargar un anteproxecto ao arquitecto que fixo a biblioteca, porque ademais nos parece que o resultado foi tan bo que queremos volver a contar con el e por eso se lle acaba de encargar un anteproxecto para que nos dé unha idea de diseño para este espacio. O anteproxecto para este inmoble, no que tamén se atopa a Sala Rivas Briones e o Salón García, deberá contemplar o arranxo de eivas que se veñen detectando dende hai tempo, entre elas insonorizar o Salón García ou arranxar os problemas de accesibilidade na Sala Rivas Briones. Ademais, en canto aos usos, o Concello estuda deixar neste espazo a zona infantil da biblioteca para evitar interferencias coas zonas de lectura e estudo da nova biblioteca, onde así todo xa se creou unha zona para a rapazada. Tamén buscan crear unha nova zona que sirva de punto de encontro para colectivos de todo tipo. Que se nos están pedindo en moitas ocasións espacios e queremos aproveitar para que isto sexa un novo centro, un novo espacio para que as diferentes asociacións culturais e tamén, se é posible de outra índole, pois poidan compartir espacios. Unha sala polivalente que nos dé outra opción máis na nosa cidade. E con este paso e a redacción deste anteproxecto, o Concello estaría preparado para, chegado o momento, tentar acceder a fontes de financiamento para levar a cabo a actuación. Vamos a ver que ideas nos dá o redactor do proxecto, despois ver cal é o montante global para ver se o podemos acometer inmediatamente, en varias fases, e despois poder optar, como decía, as subvencións para poder financiar esta actuación. É o que nos toca ás cidades, pois ter proxectos en carteira para no momento que teñamos a oportunidade de optar as subvencións, pois poder presentalo. Por certo, en canto ao traslado dos fondos entre a vella e a nova biblioteca será asumido por unha empresa ante as dificultades do persoal municipal para facer esa tarefa.